Uxío Benítez amosouse esta mañá máis que satisfeito coa convocatoria de axudas provinciais para redactar plans de mobilidade sustentable nos concellos. Unha convocatoria a que se presentaron 42 municipios, o que significa que 2/3 dos concellos da provincia se beneficiarán deste plan. 2 de cada 3 concellos da provincia que podían presentarse estas axudas, pois así o fixeron, non? Para nós é un éxito, desbordou un pouco as nosas incluso expectativas. O crédito que sacamos na convocatoria, como sabedes, era de 300.000 euros, pero xa na propia convocatoria tiña un apartado no que posibilitaba suplementar o crédito, como así vai ser o caso, porque o número total de axudas que a Deputación vai ofrecer de todos os concellos pois chega a case 580.000 euros. Dende a Deputación tiveron que aumentar o orzamento destinado para este plan, que pasa dos 300.000 euros iniciais aos 180.000 que van a realizar na actualidade. Estamos a falar de que vai haber un investimento na provincia en planificación estratégica dos distintos concellos, neses 42 concellos que así o solicitaron, pois de 772.000 euros. É dicir, 772.000 euros dos cales a Deputación vai a subvencionar 579.000 euros. Para ser beneficiarios destes plans, os concellos deberán realizar unha aportación económica do 25% e tamén deberán contar cunha aprobación plenaria para levar a cabo cada unha das actuacións. Dende este mes de febreiro, os concellos terán un prazo dun ano para redactar o proxecto e licitalo. Entón, eu conto que a resolución e a aprobación da concesión de todas estas axudas que se ven aí na pantalla, pois irá a Xunta de Goberno, pois ou ben a última deste mes ou a primeira do que ven. A partir de aí, se comunica o concello, os concellos teñen un ano de plazo. O sea que, prácticamente, estamos falando de, ao longo deste 2018, teñen o plazo para licitalo e redactalo, e enviárnoslo a nós coa aprobación plenaria para poder supervisalo e logo concederlle o diñeiro, vamos. Os plans de mobilidade sustentable subvencionados pola Deputación deberán recoller de forma clara a priorización de actuacións e a metodoloxía proposta para executar actuacións concretas de forma que faciliten a xestión futura por parte dos responsables municipais.